Estamos, polo tanto, finalizada a obra, o calendario que manexa a Consellería de Sanidade é que este servicio de urxencias empece a funcionar este mesmo mes de abril, e que neste mes de abril empece todos os pacientes a recibir a atención de urxencias e todos os profesionais do servicio de urxencias a poder traballar nestas novas instalacións. Os quirófanos desta área entrarán a funcionar a finais deste verán, co cual os 2 quirófanos que actualmente se utilizan no cuarto andar seguirán sendo de urxencias ata completar os 3 quirófanos de que disporá o servicio de urxencias de forma exclusiva. Estamos, polo tanto, cumplindo o compromiso de executar o plan director do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. Temos finalizados os servicios de anatomía patolóxica, estamos en plena execución do servicio de diagnóstico por imaxe, finalizamos o servicio de urxencias e acabamos de empezar o bloque cirúrxico. O bloque cirúrxico onde se engadirán 3 quirófanos aos 12 quirófanos actuais. Por lo tanto, o hospital incrementará o seu número de quirófanos nun 26%.